Ola a todos. Probablemente non haxa un instrumento máis fermoso que a voz. Pois a voz feminina que vos traemos esta noite no Lalá non só é fermosa, senón poderosa. É unha das máis populares non só en Galicia, senón en moitos lugares do mundo. Estou vos falando da voz de Uxía Senlle, unha muller que xa cando era pequena quería ser trovadora das modernas. Por iso, colleu as cantigas que cantaban as mulleres galegas hai centos de anos e incorporoulle tamén os versos dos poetas e das poetisas. Todo iso mesturouno con músicas que trouxo de todas as partes do mundo, porque Uxía colaborou e actuou con artistas de Europa, de África, de América, e así, co paso dos anos, foi creando un estilo particular e creou cousas maravillosas. Por exemplo, subir a un escenario unha lalá, unha morna ou un fado portugués ao mesmo tempo, e que bailen acopladamente a ritmo de piano, de gaita ou de tambor africano. Claro que facer todo isto levoulle o seu tempo, 25 anos. Uxía leva 25 anos en riba dos escenarios. Sí, ela tamén puxo así cara de sorpresa cando lle dixemos, pero queríamos celebralo con ela, para que nos cantara e para que nos contara esta longa aventura. Seguro que chea de emocións, porque ela sempre foi unha muller, non sei, de alma rebelde e voz maravillosa. Esa voz maravillosa foi precisamente a pasaxe coa que un día emprendeu viaxe polo mundo. Desde entón leva 25 anos navegando nos que a música e a palabra sempre foron canda ela. Neste tempo andou o camiño en solitario unhas veces e outras rodeouse dunha chea de amigos. E así foise convertendo nunha muller poderosa, con paixón, con matices, cunha creatividade constante que a mantén en eterno movimento. Canta, compón, produce e participa en 1000 proxectos de todas as cores e sabores, 1000 aventuras vividas conquistando os escenarios do mundo. Menos mal que sempre volve. Despois de 25 anos... A primeira impressão que eu tive pela Uxía foi uma voz extraordinária. Continuo a achar o mesmo, que tem uma voz fora de série. Existem muitos pontos em comum no caminho, na forma de estar, na arte, nos princípios éticos que são necessários ter, penso eu, ela também. E sendo timbres completamente diferentes, complementam-se, somos irmãs. Unha virtude, ten moitas, pero eu creo que é excesivamente bondadosa. O que ten ela ten todo o mundo. Vejo a Uxía assim como uma grande amiga, uma grande cantora, uma mulher que leva a Galiza a todo lado. Se algún día alguén fai unha película sobre Galiza, vai non ter complicado para escoller a banda sonora de tanto como hai. Ora, eu sin duda creo que a Uxía lle correspondería o tema principal. Do río onde bebía amor, as fontes pingan sen cheiro e cor, porque a sede de viver non se cansa de beber dentro de mí. Acredito nesa vida para lá, sen as sombras das fronteiras amanhã, porque a solidão só arde nos escombros da saudade. Ai que vou partir o vento deste verde sen deserto, nos braços do tempo desse longe já tão perto. Ai marés de lua e ventre, do que quero procurar, amante e semente desse eterno navegar. Sinto a brisa marinheira azul deste céu de mare cheio azul, o compasso dos tambores que descompassan amores dentro de mim. Sinto cheiros e sabores de outro lugar, tão distante como a terra de onde vim, deste amor dentro da voz, tan salgado como nós. Ai que vou partir o vento deste verde sen deserto, nos braços do tempo desse longe já tão perto. Ai marés de lua e ventre, do que quero procurar, amante e semente desse eterno navegar.
25 anos. Sí, o tempo pasa moi rápido, pero son 25 anos plenos de experiencias vitais, de moita actividade musical. Ás veces teño a impresión de que acaba de empezar, e que segue sendo un pouco a mesma nena de hai 25, evidentemente no corpo dunha muller e co pensamento maduro de quen ten 25 anos máis, pero non. O tempo ten moi mala prensa, pero ao final non está tan mal. Non, hai cousas, por exemplo, para cantar o tempo axuda, por exemplo, cantar a voz madura. Eu sempre digo que a voz é un instrumento máis poderoso que hai na música, non? De algún modo traslada os estados de ánimo, non? E todo iso notase, así, é un instrumento máis vulnerable tamén, e por iso mesmo máis forte. No teu caso foi tamén o teu primeiro instrumento. Empezou ca voz, a voz. Sí, sí. En realidad era a voz, pero sempre era a guitarra. Eu andaba con a guitarra a todas partes. A guitarra veu cando xa trouxeron os reis. Quero que me contes ese momento no que ti entras na habitación, unha habitación na que dormía con 3 irmáns máis. Sí, sí, sí. Éramos un mundo ali. E ali estaba a guitarra. Sí, sí, estaba. Foi un momento que non esquecerei nunca porque de algún xeito era algo que eu quería, e soñaba, e de repente apareceu ali. E dende que collín esa guitarra na man xa nunca máis a soltei, botou comigo moitísimo tempo. Tienes 3 brazos, non? 2 brazos e un apéndice. A música na túa casa naceu dentro. Estaba a música dentro, non? Estaba a música en teu pai, que tocaba nunha orquesta. Sí, sí, sí. Estaba a música na túa nai, na familia de túa nai, na taberna da abuela Josefa, que te subían a unha mesa e que che gustaba subir e cantar. Eu comecei aí, supoño que me gustaba, pero tamén eu creo que a eles lles facía gracia escoitarme, entón subíame ali e eu repetía exactamente o que estaba escoitando, aqueles homes cantando, pois eso, cancións de taberna, e eu reproducía todo, non? E logo o meu pai sempre se rodeou de xente que cantaba e ele estaba na orquestra, tocaba o contrabaixo, o saxo. Na miña familia, pois eso, cantar é como respirar. Eu quero ir para o altiño que eu daqui non vexo ben, quero ir para o altiño que eu daqui non vexo ben, quero ir ver do meu amor, se ele adora máis alguén, quero ir ver do meu amor, se ele adora máis alguén, se ele adora máis alguén, se ele me ama a mí sozinho, se ele adora máis alguén, se ele me ama a mí sozinho, eu quero ir para o altiño que eu daqui non vexo ben, quero ir para o altiño que eu daqui non vexo ben, e alegría do mamai é unha filla solteira, e alegría do mamai é unha filla solteira, casa fi. Já vai-se embora, vai-se a rosa da roseira, casa fi. Já vai-se embora, vai-se a rosa da roseira. Eu quero ir para o altiño que eu daqui non vexo ben. Ai la lela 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 lela, oi como soa berenguela. Regresei a Santiago hai 6 ou 7 anos por aí. E, en fin, xa o considero a miña casa, non? Séntame moi ben pasear polas rúas de Compostela, así para... Cando teño algún problema, cando non consigo visualizar cal é o camiño, pois paseo por aquí e normalmente sempre ven unha luz. É aquí tamén onde se crean moitas historias ligadas á música, entón... E síntome ben. Imos cara ás Crechas, que é un lugar moi especial.
As Crechas é un templo do folk no que Uxía e moitos outros músicos se senten como na casa, onde poden escoitar e interpretar música en vivo. Neste local da Zona Bella hai días nos que a música case se pode palpar coas mans. Un lugar para sentir, expresar e experimentar con melodías e sons que chegan de todo o mundo. Esta casa acolleu a moitos músicos de Brasil, de Cuba, de África, de moitos lugares que chegaron ata aquí. E hoxe acompáñame dous brasilegos e unha cubana que xa forman parte da paisaxe musical galega e máis concretamente de Compostela, non? Uxía, creio que é a interseção de todo. Que eu digo interseção é o que agrega, é o que acolhe, é o que é generoso. Lo que más me llama la atención es que cumple ahora 25 años, pero tiene la misma inquietud posiblemente que tenía cuando comenzó. Ela é, o Fred é, o Jamila é. Essas pessoas que estão na mesma, digamos, sintonia, acabam se encontrando. Escoitando a Berenguela, que é algo que nos acompaña sempre. O mundo ben pode acabar hoxe aquí para mí. Tanto ten, finito, infinito, eterno, fugaz, unha inútil discusión. Homes, sempre hai algún home, homes imperfectos, homes que caen aos meus pés, como a ti. O tempo, o espacio, o universo, a luz, o Big Bang, o Big Crunch. Palabras que perden sentido agora que estou diante de ti. Mundos, din que hai outros mundos. Eu son doutro mundo, unha quimera ideal para ti. Eu canto esta noite por ti, ti faz preguntas. Eu podo facerte feliz, ti faz preguntas. Hai tantos segredos que queres saber. Pois moi ben, meu amor, Os primeiros cartos que ganaches prestáronche. Foron aquel concurso de bergantiños. Sí. Canto ganaches? Acordaste? Pois 100.000 pesetas. 100.000 pesetas. Daquela que no ano 85 eran moitos cartos. Que che deu pa unha guitarra nova? Sí, unha guitarra que aínda conservo. Unha guitarra... E pa que cousas máis? Pois para comenzar na música dun xeito profesional. O Folia de Marzo foi un pouco a constatación de que eso era posible, non? Sí, ademais, bueno, eu tamén naquele momento, en vez de gravar o disco soa, tamén asumín que precisaba da axuda de Na Lúa, que era un grupo que xa eran profesionais na música e sabían como dirixir unha grabación e con eles iniciei esa etapa. E Folia de Marzo foi de algún xeito o inicio tamén do meu camiño con eles. Con Na Lúa estiveches 4 ou 5 anos. Sí. Foi tamén unha etapa interesante porque abriches tamén novas portas, non? Aprendín moitísimo, nunca lles estarei suficientemente agradecida porque eles no fondo confiaron en alguén que estaba comenzando, non? Pero pensaron que podería asumir, pois iso, cantar no grupo, facer un camiño con eles. E sí, foron anos moi intensos, viaxei moito, era ensaio diario, aquilo era moi... había unha disciplina férrea, non? Tras aquela férrea disciplina e 2 discos con Na Lúa, Uxía retoma a súa carreira en solitario. Con Entre Cidades pasea cun certo aire pop polas cidades do mundo. Estou vivindo no ceo abrirlle as portas a xiras internacionais por Europa e por América. Xunto con outros músicos en La Sal de la Vida, fusiona flamenco con música popular galega.
Tamén en solitario grava o seu disco máis persoal Danza das Areas e despois continúa co eterno navegar no que atrapa as sensacións dun riquísimo universo musical. Eterno navegar que está cheo de todo, de todas partes. Sí, pues iso... De luz, de color, de homes, mulleres, de ritmos, de alalás, de mornas, de fatos, de todo. Aí hai de todo nese disco. E eu síntome moi satisfeita do resultado musical. Foi tamén unha preproducción moi complexa, a propia grabación tamén, e está cheo de, pues, iso, de timbres, de cores. Un dos meus temas favoritos é Unha noite na eira do trigo, que é un tema que aínda que o cantase centos de veces, me sigue arrepiando cando canto. Eu lembrome sempre de Bebo Valdés, que el aprendeu a través da súa nai, cantaba e el tiña unha lixeira idea do que era aquilo. E unha vez unha xornalista preguntoulle si sabía de alguén que yo cantara, coa letra, e en fin. Entón, falaron comigo e eu fun a cantarlle a Bebo Valdés e ele emocionouse moito porque non a escoitaba desde que era pequeno, non? E cando escoitou, digo, pero tú me podes traducir a letra? Entón, eu expliquei máis ou menos de que ia o tema e, claro, é un drama tremendo, non? Unha noite na eira do trigo. E entón, mirou para mí e dice, oye, pues yo sempre pensé que era unha noche de fiesta contigo. Unha noite na eira do trigo, o refrexo do branco luar, unha nena choraba sen trégolas os desdés dun ingrato galán. E a coitada entre queixas decía, xa no mundo non teño a ninguén, vou morrer e non ven os meus ollos, os olliños do meu doce ben, e os seus ecos de malenconía camiñaban nas alas do vento. Eu lamento, repetía, vou morrer e non ven o meu ben. Lonxe vela de pé sobre a popa dunha leve negreiro vapor, emigrado camiño da América, vai o prove infeliz amador. E o mirar as gentis anduriñas cara a terra que deixa cruzar, quen poidera dar volta pensaba, quen poidera con vosco voar, mais as aves e o buque fuxían sen oír seus amargos lamentos, soi os ventos repetían, quen poidera con vosco voar. Que pasa en Lisboa? Que Lisboa é unha cidade que dende a primeira vez que eu fun sentín que era como a miña casa, non? Porque é unha cidade con moita luz, é unha cidade que acolleu moi ben a música que fixen. Ali teño amigos que son irmáns e son parte da miña familia musical. Na praza nova do meu amor, xa maino o vento, só temos mañas claras e camiños incertos. Na praza nova do meu amor, xa maino o vento, só temos mañas claras e camiños incertos. E bailaremos xuntos unha danza ritual mestiza impura, e bailaremos xuntos unha danza. Lisboa é unha tentación na que sempre cae. Gústalle esta cidade no que unha lingua une a medio mundo.
Hai brasileños, caboverdianos, angolanos, latinoamericanos, portugueses, un mar de xentes. Isto é precisamente o que evoca no seu traballo Eterno Navegar, un navegar infinito. Nesta aventura polos mares do mundo coñeceu a Paulo Borges das Illas Azores. É pianista e produtor deste disco. Faz 7, 8 anos que estamos juntos a trabalhar e que desenvolvemos esta grande relação de trabalho e de amizade. Talvez uma boa maneira de explicar a Uxia seja pelo disco onde que eu trabalhei com ela, que se chama Eterno Navegar. E o nome é muito representativo daquilo que é Uxia, porque é uma viagem que nunca acaba e sempre fantástica. E bailaremos juntos unha danza. Saúde, Paulo, por nós, polo próximo disco e por Lisboa. Joao Afonso, cantante, compositor e sobrinho do gran Seca Afonso, é outro bo amigo de Uxía. Cando cantan xuntos, Galicia e Portugal confúndense e soan a un tempo. Quero me casar contigo, serás miña molleriña, serás miña molleriña. Cantar galego, para mim, representa o amor e a paixão que o meu tio tinha pela Galiza. Ele dizia que era a sua segunda pátria, era a Galiza. Uxía móvese por Lisboa á perfección, pero aínda así o tempo non nos chega a nada. Agora imos ao Miradoiro de San Pedro de Alcántara para topármonos con Celina, outra amiga coa que ten colaborado en moitos concertos. Celina é unha gran coñecedora da cultura galega, tanto que ata foi a clase de gaita. Para ela a voz de Uxía é unha ponte que a pon en contacto coa cultura galega. Só faltaría que houvese máis, que a xente de Portugal viese máis a coñecer un pouco o que se fai na Galiza. Eu penso que é pouco coñecido, non? Sim, a cultura galega chega-nos pouco e nós não temos uma relação igual nesse sentido. Nós não convivemos com a cultura galega como eu sinto que os galegos convivem com a cultura portuguesa e com a música portuguesa. Tras esta visita, Uxía lévanos pola noite de Lisboa a locais como os Templarios, con música en vivo. Aquí recibiu unha sorpresa. O guitarrista de Viralata, Luís, convidouna a cantar con ela a canción Saudade de Cesárea Évora. O público encantoulle porque aquí adoran a Uxía. Sementas amistad por aquí, por ahora, perovala conservando. Acordaste de todos, a pesar de que dices que tens unha memoria de mosquito. No, memoria de mosquito, pero sí que me acordo. Conservo a xente, bueno, as amistades da infancia e logo as que fun facendo no camiño, non? E é impresionante porque incluso no aspecto profesional, que se supón que ti faz un festival, organizas, por exemplo, Cantos na Maré, e xa está. Despois do festival, cada un para a súa casa e xa está. E non é así, porque se eu vou a Brasil, pois me lembro de chamar a Paulinho Mosca, por exemplo, que vive ali, pois quedo con el, facemos música, o invito aos meus concertos, entón vaise creando eses lazos que fan a vida máis interesante, non concibo a música un pouco sen ese aspecto humano e ademais é máis crible logo que fagas con esa persoa que se o trato é exclusivamente profesional. O Festival Internacional da Lusofonía Cantos na Maré é unha mistura de culturas, músicas e artistas diferentes que organiza Uxía desde hai anos. Convida a artistas coas mellores voces de Portugal, Brasil, Cabo Verde ou Guinea-Bissau, artistas que teñen en común a fala galego-portuguesa. O resultado é precioso e universal. Mostrar con que naturalidade
por causa da lingua. Para nós é fácil comunicarnos con un manjaco, porque ele é un manjaco de Guiné-Bissau, ou un mandinga, ou un maxopi, ou un portugués de Évora, ou un brasileiro guaraní de non sei onde e tal, non? É dicir, ao final o que temos é unha ponte e esas cousas que temos en común o que nos permite disfrutar das moitas diferencias que temos, que son as que nos enriquecen. Que é a lusofonía? Por si, non sei, que nos está vendo, imagínome que non sepan do que lles estamos falando, de que falamos? Pois eu diría que se trazamos o mapa da lusofonía sería pois esos países que compartimos a fala de orixe, non? Que a fala galego-portuguesa que deu orixe o noso idioma e o portugués, non? Entón, realmente é moi importante saber que esa é a nosa orixe e para min tamén é o meu horizonte, non? É unha teima de todos estes anos atrás, pero porque creo firmemente niso. Cada vez que neses países descubren que hai unha irmá pequeniña que se chama Galicia e que aí está un pouco a orixe de todo, pois para eles é un descubrimento decisivo, non? O sea, que é un descubrimento por ambas partes. Por ambas partes, bueno, claro. por todas as partes, son máis de dúas. E cando eu fixe unha xira bastante extensa por Brasil, sentín que eses lazos eran moito máis profundos do que nós podemos chegar a pensar, non? Evidentemente porque galegos e portugueses viaxaron ali e deixaron fondas pegadas que logo nos recollimos musicalmente tamén. As mulleres cantan xunto ao mar, baten palmas frente ao cais, adían pesares na madrugada, tecen redes de corais. Algún entoa na la, desafiando os vendavais. Nos batucamos sen parar nos longos días de mas são bonitas, não são para comer, para enfeitar dá. O vento leva flores, rio vai, só a mim ninguém me leva. Rio vai. É linda essa canção. Caramba! Creo que nos conhecemos num camarim. Foi na TV Galiza. Na TV. Eu creio que sim, que foi na TV Galiza. E aí começamos a cantar e já nunca mais paramos. Eu adorei, adorei. E pronto, somos almas gêmeas. Então, é verdade. Somos. Água mole em pedra dura, tanto bate até que fura. Assim somos nós, também muito teimosas, não é? Mesmo que uma música não seja tua, quando tu integras em ti, antes de a interpretar, no momento em que a interpretas, ela é primogénita. E ao ser primogénita, é porquê? Porque sai de ti. E sai de ti tem um tempo certo, tem uma respiração própria, tem toda uma série de características que tu, melhor que ninguém, sabes ver qual a melhor forma de servir e reforçar a mensagem contida na música. Fui lavar os coelhinhos, foi lavar os coelhinhos, a fonte
voz da Uxía é como um chale de uma mãe sobre os ombros. É uma mulher muito generosa, com uma grande perspectiva dentro da arte que faz e que cria laços fortíssimos onde quer que vá. Onde quer que vá. De diferença da mulher o homem tem. Espera aí que eu vou dizer meu bem. Os lazos cos que Uxía vai tecendo amigos polo mundo son, xa vedes, especialmente fortes en Lisboa. Non nos chega tempo a nada para visitalos a todos, menos mal que Filipa Pai xuntou a uns cantos para compartir cea e música. E xa vedes, aquí cantan todos e vai a grupo de voces estupendas. A primeira da anfitriona, Filipa, unha das cantantes máis internacionais de Portugal e cómplice musical de Uxía desde hai moito tempo. Poderia fazer um paralelo entre mim e a Uxía, sendo que eu sou de Lisboa, ela é galega. É uma irmã galega que eu tenho. Aliás, eu chamo a mãe da Uxía como a minha nai, galega. E temos participado em vários trabalhos, em vários projetos. E sempre há uma grande cumplicidade. Ela conhece a música portuguesa melhor do que grande parte dos artistas portugueses. Tudo contém sofrido na ausência e na distância. Mundo, pode rolado comigo no jogo de cabra cega, sempre a perseguir. A voz da Uxía foi a primeira coisa que chamou a minha atenção. A voz da Uxía tem uma característica muito solar, muito emotiva. Eu geralmente choro muito, às vezes, escutando a Uxía. Agora melhorou, mas no começo ela começava a cantar e Nos encontramos numa homenagem ao Zeca Afonso, em Guimarães, e desde esse dia nós nos tornamos amigas de infância. Como diz o meu pai, eu e a Uxía ficamos amigas de infância em 15 minutos. É porque é muitas vidas já. Uma dança ritual mestiça e pura, e bailaremos juntos uma dança ritual mestiça e pura, e bailaremos juntos uma dança. Se eu poidese, a miña situación ideal sería vivir entre Lisboa, Santiago e un poquinho de mar de por aquí tamén. Un poquinho de Lisboa, un poquinho de Santiago, un poquinho de Mos, un poquinho de Brasil. Ao final volves a Mos. Hai que voltar aquí. E ademais é onde está a miña casa, onde están as miñas raíces, onde está a miña xente. É como voltar, si, non? Ese útero materno e o comenzo de todo, non? A pesar de que é unha terra moi diferente a que era cando eu nacín, onde había máis monte, digamos. Máis monte, menos carreteras. Máis monte e menos carreteras, pero, en fin, sigue sendo Pero non sei se cando eras pequenas mulleres cantaban tanto, porque agora nesta aldea as mulleres cantan moito, están as Malvela, está a señora Carme, que son, bueno, pois, proxectos que tamén naceron de ti. Foi un pouco animáchelas a todas elas a volver a cantar? Cando, casualmente, eu tiven que facer un curso aquí de cantos populares, fun convidada a facer ese curso e entón de repente apareceron debaixo das pedras veciñas, mulleres moitas, moi queridas, que eu coñecía de sempre, familia, a miña nai, a miña tía, de repente xente, mulleres que cantaban e que saíron fora do seu ámbito doméstico para regalarnos esas voces, esa enerxía. A
enerxía e a alegría que desprenden as Malvela conmove a Uxía. Son as mulleres da súa vida. Esta a súa irmá Ana, que é agora a mestra, súa irmá Raquel tocando a gaita e súa nai Fita cantando. E están as veciñas, Clara, Carmen, Maruxa, Silvina. O día que se xuntaron, emprenderon unha auténtica revolución. Agora xa levan varios discos e preparan un novo. Elas, a señora Carme, que tamén grabou un disco, e as cantadeiras do Berbés son o orgullo de Uxía, a voz das mulleres. Notase moito na música galega a presenza da muller dende sempre, dende eses primeiros tempos ata agora, non? E entón a voz da muller, que en moitos momentos permaneceu oculta, pois saeu a luz gracias a figuras como Rosalía e logo noutros países como Amalia Rodríguez, como Elis Regina en Brasil, que son os meus referentes, non? Entón, eu creo que sí, aparte creo nun futuro en feminino e nun futuro onde a muller cante cada vez máis alto e máis forte, non? As voces de muller na música galega teñen moito protagonismo, Guadi, Galego, Uxía Pedreira, Mercedes Peón, Rosa Cedrón, Sonia Bedinsky, en fin. Son delas estas follas novas, esta verba que comeza, son delas, son delas. En nosos días que fuxen tamén as fiestas e o sal, atrás as horas do medo, nos labios o temporal, nos labios o temporal. Levo no diario, pois, casi 10 anos, creo, facendo a crítica musical semanal. E está moi ben porque iso tamén me fai estar un pouco atenta ás novidades musicais desta terra e de outros lugares. Entón, sí que me obriga a estar ao día, e iso sí que me estimula moito. De onde saca o tempo é un misterio, pero Uxía nunca di que non a un proxecto relacionado coa música. Non sabémolo ben porque foi a asesora da Lalá. Ademais, colabora habitualmente en programas de radio como Andando a Terra, un espazo no que ela e Begoña Camaño percorren o mundo. Eu sempre digo que a música, ás veces, a literatura, o cine, é unha maneira de viaxarse e moverse do sitio, non? De percibir un pouco as atmósferas de cada lugar, como a xente vive. A música, quizáis, é o elemento que che fai percibir dun xeito máis próximo que o que pasa nos países. Cando pensei no proxecto, xa na cabeza tiña Uxía, e dicer, ninguén mellor que Uxía para ofrecer esa panorámica e esa visual de cada país dende o punto de vista musical. Creo que vai ser moi divertido porque, en fin, os próximos países por visitar son, imagínate por onde podemos andar, non sei, Albania, Angola, Azerbaiyán. E para ben cantar lixeiro, e para ben cantar cargado, lixeiro de alento novo, cargado do máis calado, calado ser de meu povo, por siglos asoballado, xe os tregan augas e ventos, queda o penedo chantado. Chantado, raspado e batugado, solo lle quedou aquelo que non pode ser quitado. Penedo roído e quedo, por riba de ti me pranto, senti foro máis pequeno, por ti son o máis alto. Galicia non te puderon calar e ben que o teimaron, se non cantas polo erguido, as subías polo baixo, labregos e mariñeiros, obreiros de pan en pano, que cando tuveron que irse, con miles te levaron a la polo máis alto.
pareceme que ti tiñas unha illa da fantasía, da alegría, non sei como chamarlle. Sí, ademais é unha canción do disco que fala un pouco diso, que se chama Fala da Serea, e que conta como é ese mundo da illa, un pouco fora do continente. É un lugar moi especial. Eu creo que ten unhas enerxías tamén para compoñer, para escribir, ¿no? Que necesitas un pouco de un estado mental liberado de presión social, de compromisos, etc. ¿no? Cada un ten o seu refuxio, ¿no? E ademais da miña casa de Compostela, que é onde vivo, claro, a diario, pero aquí veño en canto podo. E sobre todo no verán, normalmente fago as maletas e veño para aquí, ¿no? Nos seus refuxios hai espacio para o máis íntimo, para a amizade, para a reflexión, para a música. Unha illa máxica que Uxía prefire que non desvelemos. É a súa illa, o lugar onde se transforma. Como era eu e como son? Como son? Bueno, sigue sendo... Non graves, porque senón despois queda para a posteridade. Sigue sendo irresponsable nos horarios, pero en vez de 1 hora tarda 3/4 xa. Vai mellorando, vai mellorando. A serea o canto e a serpe o lento. O lago ten a onda, Deus ten o inferno. Ti tes dabondo, ti tes dabondo, co que tes escondido neses teus ollos. Estou satisfeita como eu traballo durante este tempo, non? Creo que fun coherente con aquilo que me propuxen. Sí, basicamente sí. Claro que para unha persoa como a min, non? Ambiciosa, con ganas de percorrer o mundo coa miña música, sempre quedan moitos lugares por descubrir, moita xente por coñecer, pero creo que conseguín o máis importante, que esa gran familia musical da que me podo enorgullecer e iso que me dá tamén coraxe e forza para seguir, non? Buscan os pitorreis pra faguer niño, a erva santa que nace beira do río. A Uxía é uma mulher muito ativa. Isso é, talvez, tão importante quanto a parte de artista dela, cantora, compositora, artista galega, é o que a Uxía faz pela arte em si, pelo encontro das culturas, da cultura galega com a cultura brasileira, com a cultura africana, com a cultura portuguesa. Non só agradecerlle estes 25 anos de dedicación á música galega e á cultura galega en xeral, sino eses 25 anos de agarimo, de presenza, de amor. Madre mía, ainda me vas facer chorar outra vez. É sem dúvida a voz da Galiza é a Uxía. Imos da la despedida con rosas e carabeles, e con flores encarnadas para que de min te lembres, e con flores encarnadas para que de min te lembres. Ondiñas veñen, ondiñas veñen, ondiñas veñen e van. Non te vai a rianxeira, que te vas a marear. Ondiñas veñen, ondiñas veñen, ondiñas veñen e van. Non te vai a rianxeira, que te vas a marear.